Ya le digo. Me comprueba. Boas tardes. Vamos dar conta do pleno ordinario do mes de... do mes de xullo, do 27 do corrente, convocatoria extraordinario. Na parte resolutiva na orde do día pon que aprobemos, se procede, a ata da sesión anterior. Algo que decir? Todos a favor? O punto número 2. Aprobemos se procede da conta xeral do exercicio económico 2020. Algo que decir? No, simplemente nos vamos a hacer como fixemos no anterior. No, a comisión non nos chamamos por tempo, pero máis ou menos corroboramos as cifras que había, non hai... Partido Popular. Sí, nós vamos a poñer a aprobación da conta xeral precisamente porque o señor secretario da corporación efectuou reparos, o secretario, efectuados nos decretos de nóminas por inexistencia de unha ordenanza reguladora, así como algunhas contratacións. Tamén multitude de facturas de contratos menores por omisión dos trámites do procedimento, que serán remitidos ao Consello de Contas e ao Tribunal de Contas. Por tanto, por lo menos este concellado se vai a poner a aprobación, porque entendemos de que se vulnera a legislación vigente. Non ten. Usted pon reparos e non é solamente eso, porque aquí no tema das productividade, usted di mismo que ten que facerse unha ordenanza. Por tanto, se está vulnerando a lei. Este concellal se vai a poner a aprobación da conta xeral. Por eses motivos, porque estes motivos son flagrantes. Son grandes. Por eso este concellal se vai a poner. No, eu retiro a miña, reiteramos a nosa abstención,
pero bueno, un pouquinho ao oído que das aquí, creo que no informe do secretario, creo que é ao revés, é nos presupostos. No E presupuesto. isto fala precisamente desto no punto seguinte, nos presupostos, non é ese, aunque xo tamén o reiteaba o informe do ano pasado, dos presupostos anteriores. E, bueno, a aprobación, pero o que máis que quero corregir é que creo que ese informe se refiere máis que nos presupostos e non a conta xeral. Nada máis que quería dicirche iso. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? A aprobación inicial se procede do Ordenamento Municipal 2025. Entonces é o tema como se acaba de falar, non? Podo explicar por que está ocurrindo eso? A que te refieres, non? Elisabeth. Sí. Isto era o Departamento de Política Social do SAF, onde concursamos xa 2 veces o servicio de fin de semana para que unha empresa acollera e os nosos traballadores traballaran 2 salarios, non ten que ser. Hasta o primeiro concurso a empresa non conseguiu recursos humanos e agora estamos nun segundo concurso. Perdón. Perdón. É que a xente fora pública. Pois podemos avisar. A chave de aí non é a mesma. Sí, non é a mesma. Este xa lle fixen que traballar. Digo, non sei quen son, pero temos que trabalhar. Boas, perdoamos, Bueno, decía iso, non? Fixamos unha primeira concurso, unha vez que lo desearte, da segunda pediu unha empresa, a empresa como manifestou un tempo que non tiña recursos humanos, e dixo, ahora mismo temos que concursado é como empresa adjudicataria. O que pasa é que estamos pendentes de aprobar os presupostos para que esa empresa, a ver se é verdade, e nos fai o traballo. De outra forma, é que non temos fórmula para arranxar ese problema. Se non é unha empresa que o poda facer, non temos outra forma. Delegado? Sí. Estamos no terceiro punto, non? Sí, Os orzamentos. A aprobación inicial. Como te estabas contestando do tema do segundo punto, pois... Que van a ser este punto, claro. Sí, bueno, xa, por tanto. Estaba falando dos contratos que se era eles, estaba no segundo punto. Non sei, primeiro terás que intervir no tema dos orzamentos, explicarnos nada, que bueno. Porque vos mencionaste estes orzamentos e supoño que algo nos terás que dicir, aparte da memoria que está ben, eu creo que... Porque a memoria xa está o que quero dicir, pero se queredes ler a súa memoria. Creo que lerla sería un pouco aburrido, non? Non sei. En xeral, os presupostos o que buscan, máxime agora en 25 que xa estableceron unha regra de gasto para os presupostos dos concellos, o que buscan é o equilibrio financiero, é evidente. Nós apostamos, desde sempre, desde que empezamos, por ter unhas políticas sociales as mellores que podamos darlle aos vecinos e aos vecinos. E a partir de aí, pues, bueno, facer o que se pode no sentido do investimento dos plans de obras e servicios. Se poden ser subvencionados, como nos marca aquí Maifred, ou chamamos Maifred, pero o plan colectivo. O secretario interventor, non che gusta, non modo, que chamamos Maifred. É mellor levar así de verde
inversións, plans de obras e tal, que o fagamos ao 100%. Así estamos facendo, ou intentando facer, salvo as nominativas, claro, que sabemos que temos que aportar o 20%, como é o caso da que vai sair agora do saneamento de Lariño, por exemplo, e despois noutras da Xunta tamén temos que a veces, cando nos resolve favorablemente, que é raro, pero bueno, como veces resolve favorablemente, pois tamén temos que aportar unha pequena cantidade de recursos propios. Pois no resto, bueno, son o que hai. Non podemos tirar máis da marca do que dá, non? Xa nos gustaría. Pero, bueno, estamos centrados en as políticas sociales, no que estamos facendo desde que chegamos, na política de conciliación, na política de axuda a todo mirada hacia a xente nosa maior, no Concello. Estamos mirando para outras administracións, que é o que nos corresponde, para que nos fagan políticas nese eido. Máis reciente, agora, o arreglo que vamos facer agora ao 100% na gardería, pois, vivimos ainda na política de que a ver se pillamos unha residencia ou algo parecido, bueno, estamos traballando neses eidos. Prácticamente os presupostos depois son declaracións de intencións. Eu creo que xa dixen, levo 6 anos, creo que xa dixen sempre, estamos sempre na mesma fórmula, intentar o comido polo servido. Xa vexo que alguén de falar máis. Quer falar que hagas? Vou intervir, sí, na supermesa. Sí, non, o problema que aquí é unha cuestión de orden de grupos, pero non é problema que non teño Se quer falar vostede, Sí, pode falar que non hai problema nenhum, claro. vamos a ver, se o orzamento entendemos que chega tarde, chega a mitad de ano, deste ano do ano 2025, prácticamente esgotado xa o ano, mitad do ano, e se o orzamento realmente, que se o orzamento realmente é a previsión de ingresos e gastos, saber o que se gasta, como se gasta, usted mismo acaba de dicir. Na política social é moi importante. Pero temos que aquí no orzamento do ano 2025 se nos vai en salario de personal o 45% do orzamento, señor alcalde. Se nos vai aí 42. Bueno, 42, 45, aquí con 45, prácticamente 42, vales. Os argumentos que se dan en esta partida, prácticamente que hai ou estabilización do emprego público, non? Que non están aprobados os orzamentos xerales do Estado, tamén é certo. E aquí parece ser que incluso unha partida dunha xente da Policía Local, esta Comisión de Servicios, que non se vai dispor desa partida de 49.000 euros ou así, me parece que é. Sin embargo, en esta partida de salario, nada se modifica nos orzamentos. Prácticamente, o leva aí. Vai todo para gastar en personal. Temos que mover as bases da gestión económica do Concello a efectos de que se baixe esa partida realmente. Sei que os traballadores teñen dereitos adquiridos, non o vou a negar, que é moi difícil baixar esa partida. Pero, sin duda alguna, se metemos o orzamento todo en gasto de personal, realmente, como queda nun investimento de obras, é o 12,5%, creo que digo. Se estes son os orzamentos para que crezca a carnota, vamos moi mal. Quero dicir, se non se vai facer investimento real ou programacións de obras para o Concello, que haga un desarrollo económico do Concello, estes presupuestos non o van a resolver realmente. E, de feito, aquí se está protegendo
realmente o salario dos traballadores. Os traballadores que ten os seus dereitos, non o digo que non. Pero aquí, o que é a productividade, e o señor secretario na memoria a explica, é que vou co mismo porque eu considero de que vostede di que hai que facer unha ordenanza precisamente para que non sea discrecional o pago da productividade. Iso é un feito. E de feito, aquí, o municipio, precisamente, que perdiu un concello, por culpa deso, se retirou a productividade a un traballador dunha forma ilegal, precisamente por non haber unha ordenanza. Fíjese vostede, desde o meu punto de vista. E se están dando cartos, tirando cartos, que poden ir para outras cousas do concello. Mismamente para os servizos sociais. En ese sentido. Outro tema que ten que ver tamén con os orzamentos que se tratan de aprobar é o tema da mancomunidade Serra do Carranza. Resulta de que, segundo a memoria, se van a subir as tasas aos vecinos no ano 26, incrementándose, sin haber unha seguridade xurídica no tema. Porque se a comunidade Serra do Carranza vai ser inspeccionada polo Consello de Contas de Galicia, é que hai irregularidades realmente na xestión do lixo. Iso é moi importante, porque non o ten que pagar a veciñanza do concello, non o ten que pagar. E mentre se arranxa ese problema, porque é un problema realmente, porque eu que vexo na memoria que se fai constar aí. Fai constar que se vai subir un lixo a tasa do lixo e vai pagar os vecinos. Eu sei perfectamente de que houve un aumento das cotas a pagar polos concellos. Pero iso ten que ser aclarado, realmente. Vostede foi presidente da comunidade, non? Pero non sei como está iso, realmente, porque eu non tuve intervención en ningún deses órganos, nin estuve metido en política hasta ahora. Pero realmente, se non se fixo nada por parte da comunidade, ou se as contas non son claras, o lixo non ten que ser incrementado a ser pagado polos vecinos. Nese senso. Iso é un dos motivos tamén que este concellal se vai abster para a promoción dos orzamentos nese sentido. Porque realmente, pois, non vemos o futuro de Carnota, porque uns orzamentos ten que ver unha visión de futuro. Certo que é dunha forma aleatoria, sobre todo os ingresos que vai ter o concello. É un brindis ao sol, como digo outro. Pero non vemos nós que estes orzamentos sirvan para crecer Carnota. Nese sentido. E volvo a repetir, no que é as operacións matemáticas que se fan dos orzamentos, ten moitas interpretacións. Se me notificou pois unha corrección que houve aí errores, efectivamente, para o cumprimento da regla de gasto, da estabilización orzamentaria, e todo o que sigue a lei. Eso todos o sabemos, que hai que cumprir a lei nese sentido. Pero volvo ao mismo. Mentre teñamos uns orzamentos donde o 42, como digo usted, aquí paso 45, se vai para salarios e non para un investimento, políticas sociales de desarrollo do concello e políticas territoriales de demarcación urbanísticas para que crezca Carnota, e de feito que hai unha moción que se verá do BNG, efectivamente, sobre a vivenda, moi importante, creemos nós que estes orzamentos pois non lle vexo futuro para Carnota nese senso. Bueno,
parte da exposición xa fixo o Partido Popular, entonces a forma de traballo, pero bueno, hai que reiterar varias cousas. Despois de, eu creo que de 6 meses de elaboración dos presupostos, se nos pide a oposición que analicemos en 2 días toda a documentación dos presupostos, que é bastante negocio, que non é equipo especializado prácticamente, porque se pensaras que a confección dura tarda, pero tamén preparado tamén é. Por eso pedimos sempre que este sea un pleno extraordinario, separado do ordinario para non poder dar máis tempo a... Esperemos que en reiteradas ocasións ou no futuro se nos dá un poquinho máis de caso. E, bueno, a raíz dos informes, porque é o que máis ou menos, porque as cifras comentamos despois, pero a raíz do informe do secretario Sarco das conclusións, que nos van subir o IBI e que nos van subir a comunidade, o lixo as tasas. Iso é o que sabe en conclusión. Na parte do informe de secretaría, o IBI está por baixo do mínimo, do óptimo, entonces hai que, aquí se nos dá que o impuesto de vehículos de transmisión mecánica tamén parece ser que van a subir, e logo as tasas do lixo. Pero, indo ao concreto, e reiterando xa o dito polo que no tema de ingresos, se nos volve a repetir o mismo que o ano pasado. O ano pasado había un desfase, lo dixemos nos presupostos anteriores, que había, nos parecía excesivo, ou polo menos moi optimista a recaudación que figuraba no capítulo de ingresos, sobre todo nos impostos directos e indirectos, e así corroborou a conta xeral, a liquidación da conta xeral. Hai, por unha parte, disminución prácticamente na recaudación, nos impostos indirectos, prácticamente en todo. Se presuposto 1.116.000, se recaudaron, pasaban 982. É dicir, que han pasado ali unha diferencia en negativo de casi 200.000 euros. Non sei por que agora, prácticamente, aunque disminuyen un pouco as cifras, tanto nestes como nos impostos indirectos tamén, que hai 58.000 de falta de recaudación, e nas tasas tamén, 113.000, no IBI xa non digo nada, é dicir, o que quero dicir é que non se cumpriron os objetivos presupuestarios na liquidación do 2024, non sei porque agora, de golpe a porrazo, se nos, aunque disminuíu un pouco a perfección, contempla tamén o informe do secretario, pois creemos que é excesivo e moi optimista a recaudación deses ingresos. Cando non se chegou ao ano pasado, con que varita mágica se vai chegar no presupuesto deste ano. Por outro lado, o tema do capítulo de ingresos, o capítulo de gastos, eu comentaba antes, o tema personal, o recollo tamén, o informe do secretario, o tema das productividades, tamén creo que hai que pasar por pleno, por lo menos esa ordenanza, que faga obxectiva a concesión desas productividades e non que este ao albur do amigo de turno, porque eres amigo ou non eres amigo. Entón, desbotar o amiguismo, e me parece ben que aquí seguramente se van a aprobar, porque son presupostos feitos a medida e os teñen maioría, pero sin esa ordenanza pois haberá que recorrer a mellor todas as partidas que sean. En canto a mancomunidade, en voto de menos nos presupostos, a parte que hai cifras que chocan, non? Como, por exemplo, levan clamando polo arreglo do colexio, aquí incluso son manifestacións e tal, que se destinen máis de 400 euros, pois pareceme mal. Non sei, a verdad que é un pouco de risa.
autoridades, como que falando con o servicio antes, pois díxome que non fixeron as liquidacións ou tal. Pero, bueno, eu creo que o Concello ten que ter unha previsión sobre todo as liquidacións, e non solamente das liquidacións. Recordemos que a comunidade ten unha deuda de 13 millóns de euros que ten que pagar os concellos, e a Carnota lle vai tocar. Por tanto, eu creo que debería irse creando un fondo para ir pagando, ou por lo menos prever pagar esa deuda, porque ao final vai chegar. Vai chegar porque é unha sentencia judicial. E tal ou temprano vai chegar. Entonces, non nos vemos aceitados, creo que son uns presupostos bastante reales, non é o 45% do gasto de bloqueo, depende de como mires, porque se miras as inversións que son para inversión, vale, pero son o 52,5% do gasto de personal que leva en definitiva, seguimos razonando como razonamos os presupostos da PES, porque as cifras son moi parecidas e é evidente que non sirve. De feito, non entendo, ou polo menos o BNG non entende, como un concello que se dice que é o do ano pasado, o presuposto do ano pasado, a este disminui a inversión. Os cargos destinados a inversión de obra pública disminuen. De feito, eran antes 600 euros, ahora son bastante menos. Bueno, un pouco menos. Son aí unha barbaridade, pero son bastante menos. O BNG, desde logo, considera que estes son os presupostos elaborados por ustedes, por todo o mundo. Creemos que, en definitiva, pouco varían e son reales, sobre todo na partida de ingresos, por gastos, pero os ingresos, por lo menos, sábese unha cantidad con respecto ás liquidacións que era ano pasado, creemos que siguen sendo irreales, aunque lloraron un pouco as estimacións, e nos vamos a votar en contra. Podes darle un... Yo, por repasar cousas que se dixeron, sí, eu uso a parte técnica. Penso que o 45 e o 42 é según o total do orzamento ou os ingresos correntes, se non lembro mal. Non estás dicindo que aquí, non importa. El capítulo 1. Non, Pois. non é capítulo 1, gasto. Estamos ingresos correntes e ingresos totales. Sacas o capítulo 6 e te dá o ingreso. Falamos o capítulo 1 respecto aos 5 primeiros capítulos ou a todos os capítulos? Claro, 45 ou 52 con 74, que estou dicindo, non estou contando, xo estou aquí. Respecto ao 54, que era o anterior. Sí, menxo, sí. Pero sigue sendo 52. Pero do gasto corrente. Do gasto corrente, sí. Sí, do gasto corrente, porque obviamente o gasto corrente son 4.200.000 e o total son 5 millóns, por lo tanto a porcentaxe é maior. Ben, en canto o persoal, sí, é que unha ordenanza é o que marca a lei. Estáse traballando con recursos que hai e si esa ordenanza estaba o último departamento que ten o de tesorería, que estaba tesouraría, estaba estudando a posibilidade, as mellores posibilidades de facer as políticas sociais, el investimento. Bueno, aquí hai que dicir que o punto seguinte é un plan económico financiero. Entón, a recomendación da intervención foi que se limitase o gasto o máximo posible. Unha contención do gasto, xa que non se poden tomar medidas de incremento dos ingresos este ano nas datas que estamos. O Consello de Contas, se non entendín mal, por lo menos cando viñeron a falar ao meu despacho, foi que pensaban en axudar a maternidade, non era unha inspección como tal, porque se fixese algo mal, era axudar a ver que problemáticas había. A inseguridade xurídica que temos é sobre as últimas liquidacións, non sobre as que houbo durante todos os períodos anteriores. Entón, por eso, sería a posibilidade de aumentar 100.000 euros, porque ata 350.000 eran as liquidacións anteriores, anuais.
donde non hai seguridade xurídica é ata os 618.000 anuais que hai agora. En cuanto que dicía Moncho do IBI e o IVTM, eran simplemente no meu informe recomendacións, son miñas, facendo unha exposición de como están outros concellos, como está aquí, falando de que poderían ser vías, pero non, eso é exclusivamente a miña opinión. Ingresos optimistas en cantos os impostos, bueno, falaba con Moncho hoxe da mañá, o que miramos son as liquidacións non do último ano solamente, sino tamén dos anteriores. Por exemplo, o IAE en 2023 tivemos ingresos de 70.000 euros, o ano pasado de 40.000. Entón, as industrias seguen sendo as mesmas, pero hai variación da cifra de negocio e demais que pode chegar a 86.000. Entón, é unha previsión razonable. É certo que baixamos previsións que aumentamos o ano pasado, pero o imposto de vehículos estáse acercando cada ano máis ao que presupostamos. En cuanto ao IBI, efectivamente, o IBI urbano baixamos, o IBI dos características especiais baixando tamén, estamos sempre en características especiais recaudando o mesmo, entón o baixamos outra vez. E o IBI rural tamén o baixamos un pouco. E o IBI, nos impostos indirectos, o ICIO, imposto de construcción, instalacións e obras, está aumentando 30.000 euros a recadación anualmente. Entón, por eso, baixamos un pouquiño, pero está tendendo hacia ali. Realmente, os orzamentos se compuxeron pensando na contención. Se vedes no capítulo 5, por exemplo, dos ingresos de cánones e demais, baixamos a metade. Por qué? Porque o ano pasado foi cando ingresamos os últimos 4 anos de canon do abastecemento. Este ano xa sería somente un ano, por exemplo. Intentamos, seguro que non conseguimos, ser todo estrictos que podemos na nosa recomendación, que a bordo do meu departamento é asesorado a presidencia. En canto ás inversións, recomendei non incluir inversións que non temos a concesión ou otorgamento da subvención. Sí, desde presidencia se pedía incluir dúas subvencións da Xunta que eu aconsellei non incluir porque había que aportar por parte do Concello que se non nos as conceden, eso nos penaliza na regla de gasto e na estabilidade orzamentaria. Por lo tanto, se as conceden, podemos facer unha xeración de crédito e incluídas. Pero, basicamente, están vistas desde un punto de vista técnico porque é verdade que temos un plan económico financeiro no punto seguinte provocado por incumprimento da estabilidade orzamentaria da regla de gasto. Entón, esas foron as miñas recomendacións que, bueno, despois a presidencia obrou no seu confianza, claro. E non sei se me deixo algo máis. Desde o punto de vista técnico. Hai unha estou curioso, é unha pregunta da NAS que me quero acordar. Vin unha cantidade, creo que de 15.000 euros para o plan de igualdade, pode ser? Que non? 15.000 euros? 11, sí. 11.000 euros para un plan de igualdade. Pode ser por plan de... Sí, estamos traballando no plan de igualdade, ainda temos que convocar a mesa para fazer. Nada. Ben, votos a favor? Abstencións? Votos en contra? 4. Sí. Punto número 4. A aprobación se procede de Plan Económico Financiero 2025-2026. Algo que estaba a explicar ahora xa o interventor, secretario interventor, que exixe toda desde Xunta para os concellos de Galicia. No? Porque está. Xa,
campaña económico-financiera porque non se cumpla a de gasto e ou non. No, Non fai porque obligan porque non se cumpla. non exigencia estatal. A partir deste ano, hasta agora non foi. Estaba suspendida a regla de gasto. Ben, algo máis que dicir? Votos a favor? Partido Popular. O plan de financiamento económico a favor. Votos en contra? Abstencións? Punto número 5. Iniciar, se procede, o procedimento de revisión de oficio da licencia outorgada o 8 de setembro de 2017 pola Xunta de Goberno Local para a construción dun centro de interpretación e un campamento turístico en Louredo, Samamede, en cumprimento do indicado polo Xulgado Contencioso Administrativo número 3. Sí? Eu queria preguntar, bueno, se me pode contestar o secretario. Sí, o secretario, sí, que se vai contestar. O procedimento do contencioso administrativo anula a licencia otorgada polo Concello, non? Hai motivos de fondo, de forma, para anular esa licencia? Bueno, iniciamos agora unha revisión de oficio para ver se... Non, eu pregunto se o juzgado do contencioso administrativo pertinente. Sí. Houve unha apelación, supoño, da sentencia, non? Unha apelación confirmada a sentencia. A miña pregunta é a seguinte. Se o juzgado contencioso administrativo anulou a licencia por motivos de fondo ou de forma? De forma, creo. Pero se queres ter máis... Claro, non teño acceso a sentencia non hai problema ningún que che facilitamos os abogados do tema do contencioso e falas con eles. Non hai falta. A sentencia non é esa. Non a teño sentencia. Non tens. Non foi. Entón, a miña pregunta era por esa vía. Ia no correo, Moncho. Iba no correo. Non. Se queres mandamos. Non teño correo, teño aquí. Se facer o favor. Pero, bueno, se che dé un fundamento, mellor xa o tes un poquinho claro, é un párrafo pequeno, e sostén fundamentos xurídicos, non, na operación, sostén a existencia de error en la, vou chulir en español, porque está en español, en la aplicación del derecho dado que el campamento de turismo y centro de interpretación, que é o que se pediu nesa licencia, cuya licencia se cuestiona, se implanta en suelo rústico de especial protección por Estado, y que la omisión de la tramitación de un plan especial, había que ter un plan especial para cada, eu resumindo máis ou menos por que me contaste ti, que pasa? Que non pode ser centro de interpretación, só pode ser campamento. Entón, en seu día, bueno, Sí, deuse unha nova licencia unha licencia modificando esa. Modificando. Entón, de todas maneiras, curioso é que se dá unha, para min, pero que comentaba, se dá unha licencia sin anular a outra, creo que se anular a outra antes, pero bueno, De feito, nos fundamentos de dereito e na exposición, entre líneas, pode entenderse que había esa, que xa seguiu o Concello. Votos a favor? Abstencións? Entón, xa pasamos ao apartado 6 de mocións presentadas por Regar. Moción relativa á situación do idioma propio da Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Claro, a Celestina. Mire, xa sei que está aquí. Exposición de motivos pone na parte de acordos. Reafirmamos na defensa da lingua galega patrimonio colectivo da Escuela de Valor en o seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia
Concello acorda aderir a plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso povo, o galego, de defensa a afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma do noso non goza ainda de presencia desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. 3. Apoiar e promover en todos os medios o alcance do Concello a foliada pola lingua promovida por Queremos Galego de 7 de maio de Compostela. Sei que xa está pasado, que era parte de plenos e tal e cual isto vai, porque, polo menos para a partir de agora ou de 2026, porque a documentación, eu levo-me fixado, todos os compañeros nos fixamos de que a documentación que nos dan está bilingüe total, hai frases en castelán, hai frases en galego, se sei que sodes medio reite bilingüe, pero... Sodes? Nada. Eso. Partido Popular? A ver, costa pouco, non a ver. Evidentemente, a defensa do idioma Era se el da autoría, non? algo... Sí, Empezou por la do... É que creo que pois son menos controle de non pasa nada. Outros a favor? Dos. A outra moción é para a cesión de parcelas municipais de solo urbano voluntariamente de edificios que precisan ser rehabilitados ao Instituto Galego de Vivenda de Solo co objetivo de crear vivenda de promoción pública na Costa da Morte. Pois a moción é un pouco longa, pero se tendes un pouco, eu creo que vale a pena lerla completa, porque os puntos en sí non transcriben ben o fondo que era a moción. Empezo por a exposición de motivos, se me permitides. O precio medio da vivenda nova alcanzou o seu máximo histórico en decembro de 2024 en Galicia, con 1.872 euros por metro cuadrado, segundo estudios das empresas do sector. En concreto, para a Mancomunidade Galega, o informe de tasadores apunta que houve un incremento interanual do 36%, do 3,6% do precio de vivenda nova en decembro, ata eses 1.882 euros por metro cuadrado, polo que o crecemento foi de 2,3 en términos semestrales. O estudo tamén indica que o esforzo para adquirir unha vivenda de medio oscila entre 7,2 anos de saldo íntegro na Galicia, 7,1 no País Vasco, 6,9 en Cantabria, 6,4 en Navarra e 5,1 anos en Asturias. Un comprador debe facer un esforzo económico superior ao recomendado para adquirir unha vivenda en todas as autonomías do norte salvo en Asturias, que sitúase por baixo da media. Por encima da media. O pasado ano, o Goberno da Xunta anunciou a aprobación da Estrategia Galega de Solo Residencial, coa que pretenden construir 20.000 vivendas protegidas e outras 5.000 vivendas libres, o cal ten unha programación dividida en dúas fases. E aquí vou resumir. Unha é a compra de terrenos e outra é xa onde porque senón é un pouco... E máis alá destas generalidades non fica claro se a estrategia vai construir en que en 2028 a Xunta xa adquirido eses 3,3 millóns de metros cuadrados de solo que estivo a precisar para a construcción desas 20.000 vivendas. E que non sería ata despois cando se comecen os traballos para a súa urbanización e construcción. Ou se, por a contra, para o ano 2028 o Executivo prevé ter adquiridas só unha parte dos solos e continuar posteriormente co proceso de adquisición de forma simultánea ou de urbanización. Como se pode observar, este anuncio, por de pronto, non pasa de ser unha mera declaración de intencións, que ademais empata e se refunde con anuncios que xa venden longe. En realidade, parte do anunciado non se trata dun novo compromiso, senón que incorpora a ese cómputo xeral todos os solos que xa estaban previstos para desenvolver. En concreto, hai 3.452 vivendas que na maior parte dos casos levan anos pendentes de desenvolvemento sin que nos últimos 15 anos se fixeran obras. Así, durante os últimos anos, a Xunta ven realizando anuncios en cada exercicio orzamentario
de investimento e desenvolvemento deses solos. Pero a realidade é que ainda está longe de cumprirse. Agora, esas 1.600 vivendas volven a computarse no anuncio de 20.000 novas vivendas protegidas. Por tanto, podemos concluir que moitas desas vivendas serán vivendas novas cando se realicen, pero non son compromisos novos, senón unha serie de proxectos que xuntan antigo paralizado. Outra cuestión importante é a localización, que aí é onde nos afecta, destas novas vivendas protegidas que prevé construir o Executivo galego. A conselleira fala de que xa foi elaborado un estudo urbanístico para determinar a ubicación, pero este non é público, nin tampouco facilitaron máis datos dende a Xunta. A única información publicada é que apenas hai unha estimación de distribución territorial desas 20.000 vivendas por áreas urbanas, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo, Santiago, Ferrol e García de Lourdes. Para unha maior concreción, remítese a unha primeira etapa de planificación na que se delimitarán os ámbitos de actuación. Para iso, aseguran que se terá en conta dos criterios. Por unha banda, a demanda acreditada a través do Registro Único de Demandantes de Vivenda e de outros criterios e objetivos xerais das directrices da ordenación do territorio. A pesar desta inconcreción, podemos xa concluir, e aquí ven o menor da cuestión, xa concluir que a Xunta xa contempla aplicar esa estrategia nas áreas urbanas. Unha lógica que choca coas propias directrices de ordenación do territorio, directrices, nas que din basearse, xa que estas establecen precisamente a importancia que ten a estrutura territorial galega ao sistema urbano intermedio, que constituye un segundo escalafón na xerarquía do sistema urbano e que ten gran importancia para as estrategias de integración e fortalecemento territorial. A exclusión destes ámbitos da política de vivenda protegida colisiona o rol que lles asigna as directrices da ordenación do territorio como localizacións chave para o equilibrio territorial e a cohesión social, para a prevención do despoboamento e como referencias territoriais ao redor das cales ao realizar crecementos residenciais e áreas de centralidade. Por esta razón, é preciso levantar da Xunta de Galicia a creación de vivenda de promoción pública na nosa comarca, para evitar que os mozos e mozas da Bisbarra que non atopan vivenda para residir en cidades onde pretenden construir estes. De aí a importancia de que os concellos da comarca aportemos solo municipal para exigir a Xunta de Galicia que construya vivenda aquí co objetivo de asentar población e impulsar demográficamente as zonas rurais e periféricas, de acordo co mandato de promover a vivenda de promoción pública establecida na Lei Reguladora das Bases de Enerxía Local. Nos últimos datos do ano 2024, no Registro Único de Demandantes de Galicia do Instituto Galego de Vivenda Solo, figuran 108 solicitantes de vivendas de protección oficial na Costa do Norte, que representan só o 1,6% total de toda a provincia e o 0,5% de toda a Galicia. Na comarca de Fisterra e Soneira só existen 30 solicitudes no Concello de Cee e unha en Fisterra. Uns datos que non se axustan á realidade, porque o auxe da vivenda turística impide non só mercar unha vivenda a un prezo xusto, senón que impide alugar unha vivenda todo o ano, porque os propietarios restringen os contratos os meses de verán para alugar só aos turistas, aumentando os precios hasta 300%. Esta situación provoca que as persoas que desexan residir e instalarse nos concellos a longo prazo, os beneficios que iso conleva nas arcas municipais, teñan verdadeiros problemas para atopar unha vivenda con estas condicións, polo que os poderes públicos e áreas de interese público deben adoptar as medidas necesarias para remover estes obstáculos e promover a oferta de vivenda de promoción. Dende o Bloque Nacionalista Galego creemos necesario pasar da política de propaganda a unha política activa en materia de vivenda, con visión estratégica para avanzar decididamente na accesibilidade á vivenda, na cohesión social e territorial, sobre todo nas comarcas rurais como a nosa, na resiliencia fronte aos ciclos inmobiliarios e na progresiva ampliación do parque. Por todo isto, a Corporación, propoñemos de acordo, instar ao Goberno local a levar a cabo un estudo e unha campaña de información pública sobre a vivenda no Concello, sobre o que se atopa a baleira e que debe ser rehabilitada, e promover a inscripción no Registro Único de Demandantes de Vivenda de Galicia dos residentes que a precisen. E segundo, instar ao Goberno local a ceder ao Instituto Galego da Vivenda e Solo parcelas municipais de solo urbano ou urbanizable e edificios para ser rehabilitados, para que o Instituto Galego da Vivenda e Solo construya as mesmas vivendas de promoción pública no noso Concello. Creo que non, comentando algo, creo que os últimos posibles que están facendo concellos incluso máis pequenos que nós,
Creo que se dispoñemos de vivienda sería unha boa actuación ceder esos terrenos, ponerlos a disposición do Instituto Galego de Vivenda solo para construirse vivenda pública, porque aunque nós non existemos ningún demandante de vivenda, sabemos perfectamente por amigos ou que están a veces buscando un piso de alquiler e aquí non encontran absolutamente nada, ¿no? Entón, promover eso desde o Concello creo que sería unha boa causa. Partido Popular. Sí, estamos de acordo ca moción, me parece xusto o que se reclama a moción, porque entendo tamén que choca o que é famoso aquí a vivenda turística, choca esta propiedade privada co interés público, ¿no? Entonces, entendo que as administracións públicas, sean concellos, non solamente ten que ser construída a vivenda pública ou ceder suelo público urbano cerca das cidades. Ten que ser tamén por comarcas, como se viene a moción, e no medio rural. Porque iso, sin duda alguna, pois desarrolla os municipios tamén, non? Entonces, suelo público do Concello perfectamente se pode ceder para facer vivienda pública, para fijar a población realmente nos concellos. É unha reclamación legítima que eu a defendo tamén, frente á alza dos precios da vivenda. A lei de vivenda pretendía nos arrendamientos e nas seccións dos bens realmente por de coto, non? Para ir choca cara a propiedade privada realmente. Aí hai unha intervención do Estado. Pois a intervención do Estado das administracións públicas cedendo suelo urbano e suelo urbanizable e edificios para rehabilitar, pois se consigue tamén facilitar, sobre todo a xente xoven, o que é a primeira vivenda. Entón, me parece ben que desde as administracións públicas se fomente todo o que se acaba de decir na moción. Eu recordo ao fío do que falamos, que xa se fixo nesta casa cando o goberno do partido. Recordo que, eu creo que era aí no Lamaín, chamase Lamaín, aí abaixo, xunta a Carrasqueira, xunta a farmacia, por parte de atrás, se lle deixara, se puxera a dispor da xunta terra para facer vivenda oficial, se chamaba da cara. Claro, por eso me vai a colación de poder volver a repetir o tema. Pois está xa nas mans da xunta, facer propaganda, que dice que a moción tamén, nos dicía Moncho hai pouco, facer propaganda brindis al sol. Porque daquela xa se ofertou terreno público para facer vivenda turística. O que temos que a veces tamén ser desde dentro, cando estamos na responsabilidade que estamos, pois ser un pouco críticos tamén cos nosos, que eu tamén son cos meus, ser un pouquinho críticos porque a ver se estamos facendo brindis al sol e pois imos alá e nada, non dixer outro. Eu simplemente, porque a mí me parece unha moción, é evidente que ese problema existe, en que agora existe un pouquinho, agora que eu fui sorprendido, porque claro, o feito de promover o turismo e tal, fai unha economía, e a industria, hoxe, igual a máis grande de Carranza, temos 3 industrias, que ainda non somos os peores que os 313 de Galicia. Pero claro, todo é un problema añadido, que agora, ao ter todo vivenda turística, a xente que ten que vivir aquí, que? Como gan a xente para vivir aquí? Se nós, os de aquí, interesamos máis, claro, porque a demanda é a que é, e interesamos máis ter o modo lugar que é o modo todo ano. Entón, está havendo un problema porque, claro, hai unha persona pois, para aquí de pediatra, imagínate, de médico ou de mestre de fora, e non ten onde vivir. Venche para o que estamos tendo, para o modelo turístico, xente para traballar na hostelería, na restauración, e non teñen onde ter a xente, porque non é lugares. Increíble. Que se nos criou un problema dunha cousa boa, pero sempre funciona así, non me carregar a vida detrás dunha cousa boa sempre é un problema. Pero é un problema, sí. E parece que dar a resposta que vai negar na moción esta. E nós podemos contribuir, claro, temos ese modelo de ter unha terra... Pero non é ese, non? Que o brindis ao sol non fica por a nosa parte.
Claro, Porque a moción, aparte de poner a superior e tal, dicir que non, as peticións son ao Concello. efectivamente. Son ao Concello, non son a Xunta, e a Xunta que paga as cousas vivientes e tal. Pero nos ofertalle o Recibimos Instituto só que Galega venga por parte deles que non sea por nós. Nós puxemos a moción de cara ao Concello para o Concello para instarlle ao Instituto Galega de Vivienda del Sol uns terrenos ao alcance, para que poda parcelas municipais de solo urbano, ao Instituto Galega de Vivienda del Sol. poñeremos a exposición de Estou dicindo. non está, non está de eles, non? Ben, votos a favor? Pasamos ao parte de control, dar conta da resolución de... Falta unha moción, non me parece? Non, son dúas. Non é unha moción. Non pode ser. Un manifesto. Un manifesto. Parte de control, dar conta da resolución da reunión da última sesión plenaria e o manifesto institucional en repulsa de que as competencias en violencia de xénero e materias relacionadas actualmente asumidas polo xulgado de primeira instancia e institución de Muros sexan absorbidas polo novo xulgado de violencia de xénero de Santiago de Compostela. Vai ler o manifesto a compañera Tenente Alcalde, así acaba xa. A delegación do Colexio de Abogados da Coruña no Partido Judicial de Muros considera que a proposta de Real Decreto que o Goberno Central enviou ao Consello Xeral do Poder Judicial relativa á creación dun xulgado especial sobre a violencia de xénero con sede en Santiago de Compostela e competencia territorial extendida, entre outros, co Partido Judicial de Muros constitúe un grave perxuízo para a tutela efectiva das vítimas de violencia de xénero e para os cidadáns que residen nos concellos que o conforman e non resulta en absoluto justificado. O xulgado de primeira instancia de instrucción de Muros atende con celeridade e garantías os asuntos de violencia de xénero, calquera día do ano, en calquera horario, posto que ten asumidas as funcións de garda os 365 días do ano, as 24 horas do día. Os abogados adscritos á quenda do oficio do Partido Judicial contan con formación continuada no ámbito que nos ocupa. As vítimas reciben unha asistencia especializada inmediata e os concellos contan con CIN ou con servicios sociais con formación específica que complementan aquela asistencia. Coa infraestructura actual e a preferencia que se lle outorga a este tipo de asuntos, a día de hoxe conseguiuse solucionar de maneira eficaz a tramitación dos asuntos de violencia de xénero. A creación do xulgado de Santiago con competencias no Partido Judicial de Muros supón un retroceso na protección das vítimas, con consecuencias moi graves. Aquel xulgado teria que asumir a instrucción de todos os delitos denunciados polas vítimas, malos tratos, insultas, lesións, violencia habitual, quebrantamentos, pero tamén a deriva civil relacionada coa violencia, os divorcios, gardas e custodias de menores, modificacións de medidas, liquidación de sociedade legal, de gananciais, execucións. Todos estes asuntos terían que tramitarse en Santiago. Estas cuestións ten que resolvelas o xulgado en horario de mañá ás 2, porque non asumirá as funcións legales. O xulgado de nova creación vai atender os asuntos de Santiago e comarca, Negreira, Padrón, Rianxo, Boiro, Pobra, Ribeira, Noia, Lousame, Porto do Son, Outes, Muros, Mazaricos e Carnota. O colapso está garantido. Todos os agentes que interveñen no proceso concordan nesta previsión. A violencia de xénero e todos os asuntos civis relacionados con ela van estar mal atendidos, van sufrir retrasos endémicos e vai dificultar o acceso dos cidadáns á tutela especial. A xustiza de proximidade queda eliminada. E probablemente isto sexa a antesala da eliminación total dos xulgados na configuración actual da lei de planta. É urxente prioritario que os poderes públicos adoten as medidas necesarias para evitar que esta situación se chegue a materializar. E por este motivo a delegación propón aos grupos políticos que conformen o pleno do Concello que, primeiro, realicen unha manifestación institucional en repulsa de que as competencias en violencia de xénero e materiais relacionadas, actualmente asumidas polo xulgado de primeira instancia de instrucción de Muros, sexan absorbidas polo novo xulgado de violencia de xénero de Santiago de Compostela. E 2. Leven a cabo as accións políticas necesarias para o mantemento da competencia jurisdiccional no noso Partido Judicial. Eu quería añadir, vamos a ver que esta materia é importante para os concellos e para os partidos judiciais de Muros, Noia e Ribeira, porque o que se está a facer na creación do juzgado de violencia sobre a muller que queren implantar en Santiago de Compostela, efectivamente sacar as competencias ao juzgado dos partidos judiciais de Muros, de Ribeira e de Noia, e máis de Padrón.
é importante, máis do que diría a delegada do Colegio de Abogados, hai que ir máis alá por parte dos concellos. E, de feito, entrou en vigor a lei de esta lei de 1/2025, do 2 de enero, en materia de eficiencia dos servicios públicos da xustiza, que precisamente corta o paso a creación nas cidades da violencia do juego sobre a muller. É dicir, esta lei o que ven é a potenciar os órganos colegiados. Xa na lei de demarcación da parte judicial do ano 88 se crearon juzgados unipersonales, quero facer constar, de instancia e de instrucción, e a lei esta da eficiencia do servicio público da justicia precisamente vai en ese sentido, non? E sácase a muros, a noia e a rieira, alexando que a xustiza da xente, das vítimas, dos perjudicados, cosa que non pode resultar, e non hai as manifestacións oportunas por parte das institucións públicas, porque se vai a modificar o partido judicial non vai a desaparecer. Isto é moi importante para a comarca, e non nos damos conta. Porque a lei esta de eficiencia do servicio público da justicia crea órganos colegiados. En vez do juez unipersonal, vai esa visión. E non solamente órganos colegiados de sección única, civil e penal. Non. É de familia, de menores, sobre capacidade, contencioso administrativo, mercantil e penal. Quero dicir con isto que o que se está a facer desde o Goberno Central nese aspecto modifica todo isto e vai en perjuicio dos intereses das persoas. Eu non chego a comprender. Faixe unha lei correcta, unha sociedade avanzada democrática actualmente, e que as novas tecnologías non ten que acercar a justicia da xente. É que me dá a minha sensación de que a creación deste órgano judicial de violencia sobre a muller é ter que ir a Santiago defender as vítimas de violencia de género, a mí é unha auténtica aberración. E isto trae na colación realmente é volver á xusticia decimonónica de ir á ciudad e pedir xusticia a un juez no século XXI. Iso é inconcebible e non nos damos conta do que se está a facer, porque se a partir do 31 de diciembre deste ano de 2025 a competencia pasa a ese juzgado e hai calquer tipo de conflito, non solamente no penal da violencia sobre a muller, tamén no ámbito civil, divorcio, medidas con respecto aos menores e todo isto que leva a ir a Santiago. E non vexo manifestación das institucións públicas, que é moi importantísimo. Máximo cando entrou en vigor a lei de eficiencia do servicio público da justicia, que, volvo a repetir, crea órganos colegiados. E se crea esos órganos colegiados, hai que desarrollar o órgano colegiado. Eu falo con respecto ao partido judicial de Muros, porque tamén, aproveito agora tamén para facer constar, que parece mentira, desde o ano 89, que pasou de juzgado distrito de Muros a ser juzgado de primeira instancia, que este no mesmo edificio do Concello. O Poder Ejecutivo e Judicial xuntos. É que é inconcebible. O único juzgado de Galicia que este no mesmo edificio é Muros. Increíble. É que non haba medios materiales desde que se creou para ter un edificio propio como ten a sanidade. Poñamos o exemplo. Entonces, o que a miña repulsa como concellar é por encima da mesa isto que acabo de decir. É inconcebible que nos leve un juzgado de violencia e toda esa materia conflictiva como é a Santiago e ir buscar a justicia a unha ciudad. Non chego a comprender, vamos. Mas si, cando temos unha lei xa en vigor, que agora vai chamar tribunales de instancia, que son a idea, a exposición de motivos da lei é crear juzgados colegiados con varios jueces, para entendernos, pero asentados no partido judicial, no tribunal de instancia.
con competencia en varias materias, en diferentes órdenes jurisdiccionales. Entonces a miña protesta é facerlo constar aí, efectivamente, pois isto non é solamente un día delegada, iso está ben daquilo da competencia, pero hai que ir máis alá, e todos os concellos se non se unen, o que é o Servicio Público da Justicia no Partido Social vai desaparecer. E se despois do Partido Judicial, eu falo con respecto a muros, pois aparecenos algo esencial do dinamismo da xente de buscar justicia que cercana, non teño que ir a Santiago a buscar a justicia realmente. Que é curioso. A mí o que me dói é que se fai má lei e depois non se leva a cabo. Se ti crees tribunal de instancia colegiados, ti mandas jueces para aí e que apliquen a lei en todo caso, en diferentes órdenes jurisdiccionales. Por tanto, debíamos protestar, efectivamente, a nivel institucional, e plantarse, porque non queda outra, é que non queda outra. Entonces eu, este tema, pois me chega a fondo nese centro, non? Porque en materia tan delicada como a violencia de xénero, donde hai menores, pois me parece moi grave ter que salir de aquí e ir buscar justicia, volvo a repetir, a unha ciudad. O desarrollo dos povos non pasa por eso, sin duda. Non pasa. Solamente quería dicir isto. Sí, además que evidentemente estou de acordo con a declaración, estamos de acordo con a declaración, pero puntualizar alguna cousa que eu creo que na declaración non se di, non? Que é precisamente que queremos que o xulgado de violencia quede aquí, pero temos que tener en conta tamén que hai que dotar eses xulgados porque entonces estás cargando o traballo precisamente ao xulgado en este caso de Muros. Eu creo que hai que reiterar, e que dixestes ben, defendo a parte que me toca, ti defendes por parte que te toca a ti, defendo por recursos humanos. Non, recursos humanos materiales que hai, porque sei como están hasta o rollo de traballo. A veces non é fácil, e non é o mismo estar nun xulgado grande que nun xulgado pequeno, en fin, pero sí, estou plenamente de acordo, e con esas, e con que é evidente que se conserve os xulgados de aquí, e que se pague un edificio que se xa depende de Muros, e ceder un edificio para que este año. Pero non sei se hai que votar isto ou non, isto é unha declaración, non hai que negar que está plenamente de acordo. Pasamos ao apartado número 3 de control de robos e preguntas. Ya controlado, en relación con os decretos, son desas. Sí, xo original. Robos e preguntas. Sí. Testigo, 20 anos. Eu sei que son pesada do tema, pero é que eu necesito respostas. Vamos a ver, sabes que vim aquí por tema da caseta, que te mandaste un monte de vagas, recordas? Un urbanismo, unhas casetas en cada lugar, recordas? Se chama Corderas, que dixeste un urbanismo, e dixeronme que nunha, que si fixe un escrito, pero na outra dixeronme non fagas nada, porque está denunciada por Costas. José Carlos diante de miña chamou a Costa, chamou a Damián, e Damián dixo que non faga nada, que xa está denunciada por nós, xa mañá nós vamos pasar por aí Muros. A resposta que me deste de ser que se me iba a contestar o que decidira Costas sobre ese tema. Non se me dou resposta ninguna, pero non só non se me dou resposta, senón que pasou desto xa 6 meses e ahora mesmo siguen cas obras de cambiando portas, cousa que un de cada barcos non pode facer ninguna visita. Pero resulta que este señor pode facer o que quere. E acaba de tirar unha caseta en cada barcos por cambiar de porta. Isto é sin contestación, pero... E botando residuos ao mar. Residuos ao mar. Botando merda ao mar, as paletas. Eu xa vin aquí, onde máis a que me contesten? Porque quedaron e contestaron. O dominio de... Non sabes que ten o dominio de... Sí, sei, pero díxoseme que este tranquila, que isto está denunciado por Costa, mas por lunes vamos, e xa lle desemos o inquisito hasta os 6 meses. Pero
xa non é iso, é que despois de ainda por que non contestar, siguen obrando. Claro, como atracción urbanística ou como... Porque ca outra denuncia non pasou nada, inmediatamente a sacaron de INV e punto. Pero con esta, intocable. Eu desconozo o fondo porque se... Sí, pero eu se me dirixo aquí, e se me di, vaite, que isto xa está en mar de costas, e xa se te contestará. Sabes, non? Que fondo? Sei, sei. E ti sabes, e sei que mandaste aos municipales, que te chamaran. Con César, fomos a César, vimos o que acaba de falar a compañera do baixo, parece que non. E que non entendo que un sí e outro non. non. Hai un tubo ali que vai, mandamos Estos aos axentes de costas. están tirando espaguetis, tal cual, al mar y todo el mundo. Cagallones los están echando al mar y no pasa nada. Bueno, no pasa nada. No, no está pasando nada. Hay alguna instrucción interna de que les poden ter esa resolución de papeleo de burocracia. No sé cómo está el tema, pero no creo que vamos a sala de es increíble. Sí, vale. Eu creo que se prova. Sí, además, temos un desconocimiento. Mas sempre nada, carga a consello multas por estas cousas. A ver, Moncho, temos un desconocimiento e non sabemos o procedimento interno que está tendo esa persona con costas. A mellor está en un recurso de... Sí, pero sería outra denuncia. Non sabemos o procedimento. Claro. Bueno, seguimos. Eu creo que o noso papel está feito. Agora, se a competencia non fai o seu papel, pois iso sempre está ben. Pero non me creo nada que se case con ninguén. Non o creo, pero bueno, nunca lo creo, quero creer que é justicia. Vale, tres. A ver, E que dixeron que non puxera denuncia que xa estaban máis de costas. vamos a avanzar. Mira, teño un robo que me trasladar aos vecinos en Cornilo, na pista do Boeiro da Baixa. Que hai que fazer un mancho ali, non? Tú, sobre... Bueno, a mí dixase que aquilo está mal, a parte onde chega xa a Cornilo tal que está completamente feito, un empezamento, que pasedes por ali para encaminada e para... Sí. E outra é na carretera que vai da igrexa tamén a Cornilo. A Cornilo prácticamente 30 metros antes de chegar á ponte ou un pouco antes, aos pinos, para as raíces dos pinos, para que alguna bestial que ali, o mellor, diz que é peligrosa e pode haber vecinos. E logo teño un robo, de caso é a vostede, concretamente, non? A mí? Sí, drogar que ten as súas intervencións públicas, por exemplo, de Punarada, aí atrás, tanto os membros da oposición, somos da oposición, facemos preguntas, non sei, se me molestamos, sinto moito, pero, joder, eu creo que merecemos un pouquinho de respeto porque tamén representamos a xente que facemos estas preguntas en funcións, sí, porque eu chámame Ramón Maceda, Moncho, os que me conocen, non son ese personaxe, E este personaxe, desde logo, teño respeto ao alcalde, por suposto, pero hasta o momento que me falta respeto tamén faltarei. É dicir, non, eu procuro non faltar respeto. Foi intención faltar respeto. Bueno, pois non fui unha vez, Pode equivocar, varias veces. Eu precisaba que me reclame respeto e ser respetable. É o único que se pide un pouquinho deso, non? Un pouco de educación e de trato, que somos compañeros, non nada máis. Esa era a toda a comunidade. Nada, pedido disculpas e... Aceptar. Sinceramente, non por agora. Aceptar. Se yo faltei